Neste 2020 Ai, no, Exito. morreu Michael Robinson Sí tal, tío. Que puta. é o aniversario os 75 anos da morte de Mussolini. Quen morreu con máis anos dos dous? Michael Robinson ou Mussolini? Ai, carallo, andaban aí, seguro. O Mussolini estaba moi descoidado, ou andaban aí. Ti que dis, David? Eu digo que aposto por Robinson. Don Benito, pobre, finou novo, penso. Diste? Sí. Bueno, veña, eu marco tamén Robinson como que tuvo máis anos de vida. Seguramente os de Mussolini foron mellores, porque tiña así un pouco... Facía así e viñalle todo el, ainda que Mussolini non xogou no Osasuna, a ver. Non se pode ter todo na vida tamén. Xogar no Osasuna ou ter criados, que escollerías?